En primeiro lugar, quero pedirvos disculpas polo pequeno retraso que tivemos, darvos a benvida a este encontro que en un principio estaba programado pola Liga Estudantil, pero que na asamblea de onte, tras un longo debate, decidiuse que non era un acto oportuno nestes momentos, pero a pesar disto, algúns estudantes de filoloxía decidimos que este é un tema de moita actualidade, moi importante, un tema que hai que tratar e que é interesante debatir aquí de todo. Ademais, xa estaban invitados, xa estaba preparado, non nos parecía ben botar abaixo este debate. A presenza destes tres grupos resulta-nos interesante debido ás diferenzas que mostraron nas últimas semanas que podemos ver nos medios, é interesante poder debatir aquí con eles en persoa as diferenzas que presentan eles. En primeiro lugar, vamos presentar e logo a continuación para eles unha pequena introducción de 10-15 minutos e posteriormente irán introduciéndose algúns temas a tratar para despois dar paso ao público. Contamos coa presencia de Manuel Dios, que é un dos portavoces dos ecogaleguistas, licenciado en Xeografía e Historia pola USC, doutorando en Estudos Contemporáneos e profesor de Encacheiras, que ademais é fundador e presidente do Seminario Galego de Educación para a Paz. Tamén temos entre nós a Xoán Bascuas, secretario xeral de Mais Galiza, licenciado pola Universidade Complutense de Madrid, que na actualidade imparte aulas na USC na Facultade de Traballo Social. Por último, temos tamén con nós a José Manuel Beiras, unha das figuras máis importantes do nacionalismo do século XX, do 21, que pouco hai que dicir dele, catedrático de Economía e portavoz do Encontro Madrileño. Bueno, dou a palabra, se vos parece ben, en primeiro lugar, a Manuel Dios. Boas tardes. En primeiro lugar, o agradecemento, non? Agradecemento en nome propio e tamén o agradecemento en nome do espazo ecogaleguista polo convite. Os parabéns tamén pola iniciativa. Non sei se teño que darllos a Liga ou a outra entidade, pero en calquera caso as persoas que organizaron o acto, pois darlle os parabéns. Síntome moi honrado, sentímonos moi honrados en Espazo Ecogaleguista e agradecidos por compartir mesa con Xosé Manuel Beiras de Encontro Irmandiño e con Xoán Bascuas de Mais Galiza, aínda sabendo, e quero resaltalo, que outras persoas e outros grupos poderían estar hoxe aquí con nós con tanta ou con máis legitimidade que calquera de nós, pois estamos certos de que calquera proxecto novo e de futuro, pois tería que contar con moitos máis vimbios dos que representamos hoxe nesta mesa. En calquera caso, moitas grazas. Quixera tamén aproveitar a ocasión para felicitar e para recoñecer públicamente a coraxe e a valentía políticas de Xosé Manuel e de Xoán, das organizacións que representan, polo paso que veñen de dar. Unha decisión que é ao mesmo tempo individual e tamén é colectiva, que os que a tomamos nalgún momento, hai xa moitos anos, sabemos na propia pel da súa dureza persoal, dos sentimentos contradictorios que provoca, que son compensados probablemente pola ilusión e pola esperanza nun futuro mellor para Galicia. Dito isto, sinto defraudarvos, pero eu non son o líder de Espazo Ecogaleguista, nin siquiera probablemente a persoa que mellor sintetice
o que significa este espazo. Nós non somos, nin queremos ser un partido clásico, un partido tradicional. A verdade é que nin siquiera queremos ser un partido. Tocoume a min estar hoxe aquí, pero podría estar calquera outro, calquera outra, con tantos ou máis méritos que eu. E non vou falar do BNG. A maioría das persoas que estamos en encontro en espazo ecopacifista non ten, ou non ven, ou non provén do BNG, alo menos non ven en esta ruptura actual. Polo tanto, me gustaría empezar por decir ou por afirmar que en espazo ecogaleguista non temos líderes, alo menos o que identificamos tradicionalmente por iso que algúns chaman liderado carismático. A veces podemos decir que somos unha xestora e somos unha asamblea e con varios centos de persoas comprometidas con traballar e querer crear un proxecto novo, con varios portavoces para ir dando conta sobre todo do proceso que encetamos fai meses dentro da iniciativa Ben Común e que está baseado nun decálogo, mellor dito, en 10 máis unha teses, non? Alguén medio en broma, medio en serio, podería evocar as 11 teses escritas por Karl Marx en 1845, como sabedes, editadas e publicadas máis tarde por Federico Engels sobre aquel xoven filósofo Feuerbach, seguidor de Hegel, que remata coa súa tese número 11, probablemente a máis famosa, aquela que di: os filósofos até o momento, engadiu Engels, non fixeron máis que interpretar o mundo de diversas maneiras, pero do que se trata é de transformalo, e engado eu, democráticamente, con maiorías sociais. Nesta tese, a número 11, desde o meu punto de vista, está a esencia do que é a esquerda, polo menos do que é a esquerda para min e para nós. É dicir, a idea de transformar, non só a idea de xestionar. Quixera determe agora algo en comentar algunha das bases que dá orixe ao espazo ecogaleguista. Partimos, e creo que compartimos os que estamos aquí, o criterio de que é necesario e urxente un novo espacio político en Galicia, novas ferramentas de intervención política e tamén novas ferramentas de intervención social. Me interesa resaltar as dúas cuestións. O movimento 15M, democracia real ya, democracia real xa, ocupa Wall Street, a apelación a que somos o 99%, significaron para moitas persoas, significan, desde o noso punto de vista, un revulsivo social e político de enorme magnitude. Tamén un revulsivo moi de agradecer. Precisamente o seu albur naceu a iniciativa Ben Común e dentro dela o espazo ecogaleguista como un instrumento para, sobre todo, tentar atallar a crecente desafección política particularmente visible na esquerda e no nacionalismo en Galicia. Partimos da base de que para nós hai moita xente, moitísima xente, de esquerdas e nacionalista, desorientada, tamén desalentada, con respecto ás actuais formacións políticas. Moitos sectores da nosa cidadanía non se sinten representados polas forzas tradicionais, de aí o berro tan repetido de que non nos representa. As 11 definicións das que vos falaba ao principio de espazo ecogaleguista, moi brevemente, son, en primeiro lugar, unha apelación ao neogaleguismo, é dicir, partir da realidade e do carácter nacional de Galicia, Galicia como centro da nosa intervención política,
como movimento cívico e como movimento cidadán máis alá dun partido clásico, alonxado tanto das afirmacións esencialistas como do populismo, buscando ese máxico equilibrio entre esencialismo e populismo, e unindo a reivindicación nacional e a reivindicación social, que para nós son inseparables, na defensa dos dereitos democráticos plenos, ambientais, etc. A segunda é unha definición ecosocialista, é dicir, cos referentes políticos e culturais na sustentabilidade ecolóxica, na justiza universal, na mundialización cívica dos dereitos humanos, a cultura da paz, a radicalidade democrática, en conexión moi directa co que reclama o altermundialismo e tamén a nova esquerda. A terceira sería a idea da soberanía cidadá, non só a capacidade de autogoberno, sino tamén soberanía alimentaria, productiva, social. A cuarta idea sería un país de todos e de todas, non? Sen querer patrimonializar o sentimento de galeguidade, nin tampouco a identidade nacional, o noso patrimonio cultural e lingüístico, a simboloxía común. A quinta idea é o antimonopolismo, a idea de que nos diriximos ou queremos dirixirnos ao 99% da sociedade, buscando alianzas políticas estratégicas, estables, coalicións electorais puntuais, acordos de goberno que vayan en favor da maioría e do país, respetando a pluralidade. A sexta é a idea de interactuar en rede, non? En conexión coas novas forzas políticas e sociais da esquerda europea e mundial, na procura dun outro mundo posible, construindo unha alternativa cívica fronte da globalización neoliberal e antisocial, poñendo freo aos mercados e, sobre todo, aos mercaderes. A sétima sería coa sociedade civil, acompañando, que non tutelando os movementos sociais, os máis antigos, o sindicalismo, por exemplo, os novos, o feminismo, o ecoloxismo, o pacifismo, pero de maneira transversal, non tangencial. E tamén os novísimos movementos sociais, os que representan as demandas de regeneración democrática do 15M, de democracia real ya, do somos o 99%. A octava é a apelación a buscar novas formas de entender a política, baseadas na corresponsabilidade, na interacción, na transparencia, na participación aberta á cidadanía, nas listas desbloqueadas, na limitación dos mandatos, nas primarias abertas a simpatizantes, nos órganos de control social. A novena é que estamos a falar dunha organización de ampla base e plural. A décima, cos valores cívicos e democráticos e a recuperación da ética civil, fronte da corrupción e indecencia políticas, fronte da corrupción política e a corrupción moral, o rendemento de contas, o cumprimento dos programas, a recuperación da tradición republicana e da laicidade. E, por último, queremos facelo coa mocidade, pero sen mocidades, é dicir, sen paternalismos. Non queremos ter organización específica da xuventude ou da mocidade e defendemos a igualdade plena. Ben, para resumir, e acabo, o modelo que veño de describir, tan telegráficamente, se queredes, me gustaría facer alguna consideración final. O espazo ecogaleguista propugna a cooperación política frente á competitividade política, máis propia da Guerra Fría. Trátase de sumar, de facilitar acordos, de promover o entendemento, o diálogo e a concordia. Trátase de construir sobre bases novas, sen considerarnos herdeiros de ninguén. Queremos recuperar a política para eses miles de cidadáns, votantes ou non, desencantados, para que volvan a comprometerse, a ilusionarse, de maneira proactiva, cun proxecto
esperanzador de cambio real. Pasar de ser espectadores a protagonistas do propio destino, comprometéndonos. Queremos superar modelos fracasados. Por iso, non estamos por reescribir ou refundar o modelo frontista, nin tampouco un partido de corte clásico. Defendemos a política do ben común. En palabras de Stephen Hassel e de Edgar Morin, tamén a política do ben vivir. En conexión coa cidadanía organizada, con políticas transversais, acompañando e apoiando os movementos sociais, en perfecta comunión con eles, respetando a súa plena autonomía e a súa pluralidade. Quero recordar o Foro Social Galego, a Coordinadora de ONGs, a Coordinadora Galega pola Paz, o 15M, onde coincidimos nestes anos, e colaborar para acadar unha nova hexemonía social e unha nova maioría electoral que derrote a dereita, que é, desde o noso punto de vista, o noso único adversario político. Unha alianza electoral de base ampla, con vocación mayoritaria, co corazón na esquerda e para toda a sociedade galega. Trátase entón de construir a un mesmo tempo, en pouco tempo, con vocación de futuro, nun contexto de movilización social evidente, si queredes un circo con dúas pistas. Unha pista está centrada nos movimentos sociais e a outra pista está centrada no diálogo político. Moitas grazas. Ben, agora é o turno, se vos parece ben, de Xoán Vasco, de secretario xeral de Mais Galicia. Hola, boa tarde, non se me escoita. Sí, ben. Boa tarde a todo o mundo. Moitas grazas pola vosa presenza neste acto aquí. Eu, en correspondencia con a vosa paciencia, a vosa presenza neste acto, procurarei darvos moi pouco a brasa, procurarei non ocupar todo o espazo que corresponde a minha intervención, e ademais porque aquí as secuencias das intervencións son como a boda de Canán, o bo viño sirve ao final. Tamén quero agradecer ás persoas se convertían viño e era mellor. Tamén quero agradecer ás persoas que organizaron este acto, independentemente da denominación que se pode utilizar por parte do grupo organizador, pero sí que evidenciar unha cousa que se constata nos tempos que estamos a vivir, que non son tempos para resignarse nin deixarse vencer, sino todo o contrario. Eu creo que as persoas que organizaron este acto merecen un reconhecemento por parte de todos nós neste sentido, non? Decía antes Manolo Dios, e dixo con toda a boa intención, de que recoñecía o coraxe que tanto Manuel ou eu pudemos ter a hora de decidir, pois, deixar o que ata aí pouco era denominado como casa común, non? E eu quero decir que coraxe ningún. Coraxe ningún. Eu teño por persoa moi sensata, ata un certo punto de acobardado, se me permitides, pero a quen non lle indicaría o seu sentido común que o mellor que se pode facer nestes tempos é estar ali onde queres estar e deixar de estar onde non te queren, onde ti tampouco queres estar. Que mellor que participar en algo que ti podes construir xunto con outra xente, outros compañeros e outras compañeiras, e facendo un discurso político que sabes que é necesario para o conxunto da cidadanía. Un discurso que todas vos e todos vos podemos construir conxuntamente. Un discurso, ademais, que deixou de existir desde hai tempo no bloque nacionalista galego. E iso, para min, é sensatez, non é coraxe. Non son tempos de heróis, non. Simplemente son tempos de cidadáns que non se resignan. Cantos cidadáns e cidadás coñecemos nós que estes días de dura crise económica fan o imposible para superar as dificultades económicas, para poder axudar a súa familia, para poder desenvolver unha vida en normalidade. Eso sí que é coraxe. O que nos fixemos non se pode tildar con esa etiqueta. Con todo, recoñezo o bo xesto das palabras, non? Para ir centrando o que quero presentarvos, a min tócame falar de Mais Galicia, como non pode ser de outra maneira, e quero dicirvos onde estábamos, cal é a nosa situación, cal é agora e a onde podemos ir. Simplemente esos tres chanzos.
Todo demais, espero que xurda da interacción con vos, porque ao fin e ao cabo, se queremos facer política, a política faise primeiramente escoitando e falando, e iso é necesario facelo dende xa, aquí e agora, non? Nos, evidentemente, somos unha forza política que até hai pouco era unha corrente, decidimos constituirnos en partido político, temos un corpo doctrinal que xa é máis ou menos coñecido, basicamente porque está sentado no eixo do nacionalismo galego, non? Nós somos unha forza política que efectivamente recoñece a Galicia como unha nación, reclama a autodeterminación, entendemos que o ámbito autonómico é insuficiente, pero que non está aproveitado, que hai que utilizalo, non entendemos que a día de hoxe este superado o marco autonómico, ou polo menos que a cidadanía galega non percibe que ese marco estatutario está superado, temos que facer que a cidadanía perciba iso, é un chanzo a dar a futuro, non existe agora, hai que traballar para que iso se dé. Tamén nos manexamos na defensa do propio estado de benestar, pero que iso é algo que pode ser común aos aquí presentes nesta mesa, e dende logo tamén entendemos que os parámetros ideolóxicos nos que nos manexamos serían os da socialdemocracia, se a xente quer utilizar etiquetas, pois sería a socialdemocracia de corte clásico, a socialdemocracia posterior á Segunda Guerra Mundial, se así conseguimos etiquetar a cousa dunha forma moito máis clara e así evitar moitas máis descripcións, non? En que situación está agora máis Galiza? O pasado 11 de marzo tivemos o noso Congreso Constituinte como partido, deixamos ser corrente, e o noso compromiso coa militancia foi a de reordenarnos organizativamente, cumplir o proceso asamblear. A nosa era unha asamblea ordinaria, na que se trataban cousas extraordinarias, pero era unha asamblea ordinaria, e a partir de aí nos estamos facendo dúas cousas: completar ese ciclo, artellarnos organizativamente nas comarcas, e logo tamén temos que facer unha cousa que creo que non foi elemento de reflexión profunda, pero que merece nosa atención, que é cuidar das persoas que están en responsabilidades institucionais, os concellos e concelleiras. Hai que darlles unha cobertura legal. Que vai ser deles agora que están no terreo de ninguén, que xa non están no Benegas? Bueno, pois, que vai acontecer desde a súa modelo de organizar o concello, a súa presencia no pleno, a súa actividade política no pleno, cuestións moi materiais e que a mellor non quero aburrirvos con elas, pero que son cuestións que compre atender, non? E dito isto, a onde imos? E quizás isto poda ser o que interese máis. Decía hai un momento que queríamos falar e escoitar, queremos falar e escoitar a todo o mundo que queira falar con nós e tamén a todo o mundo que nos queira escoitar, non? E temos que buscar un espazo ideolóxico o suficientemente amplo como para que todo o mundo sienta recollida nel. Falaba Manolo Dios do 99%. Ben, pois efectivamente, esa é a orientación que temos que ter. Intentar achegarnos ao conxunto de cidadanía, atendendo principalmente as súas necesidades e demandas. E para iso hai que coñecer. E hai que interpretar a realidade da cidadanía nos termos dos días de hoxe. Non se pode utilizar parámetros, valores ou esquemas de pensamento decimonónicos. Hai novas necesidades, hai novas formas de pensamento que conviven con bellas formas de pensamento e bellas necesidades que ainda están sin subsanar. Pois temos que elaborar entre todas e todos un corpo doctrinal flexible, amplo, para que poda caber 99%. Hai xente que di que debemos refugar de etiquetas. Eu non lle teño medo ás etiquetas, pero ben é certo que ninguén vai valorar que espazo ideolóxico ocupan un grupo organizado sempre cando atenda as súas demandas. E isto é unha cuestión trascendente. Temos que saber artellar un discurso político que se poda manexar nese espectro, nese espazo. E ademais ten que ser un discurso o suficientemente flexible como para que caibamos todos os que podemos caber e podemos artellar. O futuro inmediato só nos vai ofertar unha única oportunidade. Unha única oportunidade. E é responsabilidade de todas e de todos os que teñen capacidade de decisión de atender correctamente a esa oportunidade. Para poder efectivizar esa oportunidade, todas e todos temos que ser flexibles, generosos, receptivos e responsables. Se seguimos estes 4 criterios, podemos ter por certo non que o futuro vai a ser noso, senón que o presente será xa algo a construir por nós. Eu fago un chamado a ese sentido. Alguén me pode preguntar se xa temos falado entre nós. Supoño que é algo que motiva a vosa inquedanza aquí agora.
De feito, se nos juntaron aquí será por algo. Ata agora nós non temos falado nada, nin con Manolo Dios, nin co Espazo Ecogaleguista, nin con Encontro Mandiño. Temos coparticipado en algunhas actividades, pero dunha forma illada e sin ter acordos de impactos previos. Nós, e así polo adianto, remataremos o noso proceso organizativo o 31 de marzo, reuniremos o Consello Político Nacional e estableceremos o que nós podamos entender a folla de ruta máis acaída para manter as conversas con quen proceda. Diremos o como, o que, o cando e con quen. E a partir de aí, pois temos que ser o suficientemente conscientes, insisto, en que só vai haber unha oportunidade. Importa a ferramenta, sí, importa como imos organizados. Nós só decimos que non queremos unha fronte, pero non o decimos por capricho ou porque o BNG fose unha fronte, senón porque entendemos que a día de hoxe ese mecanismo xa non está validado. É difícil facer convivir o frentismo co asemblearismo. É difícil, é posible, pero é difícil. É difícil que poda seguir sendo unha persoa, un voto, asemblearismo, e que ao mesmo tempo haxa partidos que predeterminan posición. É difícil facer convivir eso. É posible. Depende da afectividade que teñan as persoas as ideas que lle son alleas. Pero esos modelos poden evocar ou animar a alguna forza organizada a verse na obriga de constituirse en partido guía, e deso temos que refugar. O que temos que facer é unha ferramenta, un mecanismo que nos permita responder a esa permeabilidade, a esa cooperación a que falaba antes Manolo Dios, e a partir de aí poder construir un magma de pensamento na que nos podamos recoller todos os que temos a obriga e a responsabilidade de falar, e así ofertarlle ao conxunto da cidadanía galega un proxecto ilusionante que ademais teña que atender a espazos que non están atendidos. Pensade que o BNG leva perdidos, se non me equivoco, en torno a 180.000 votos, o PSOE 250.000, pero que hai moita xente que está na casa e un grupo moi importante da mocidade que expresa ampla desafección á política. Pois ben, eles van a ter que descubrir en nós esa oportunidade. E a partir de aí, pois, fago tamén un chamado a todos vos e a todas vos a coparticipar, a trasladar as vosas ideas, a debatir entre vos e a facer as xestións que estimedes oportunas. Eu deixo ata aquí aberta a miña intervención para que no futuro inmediato pues, podamos intercambiar impresións. Finalmente, o turno de Xosé Manuel Beiras. Bueno, pois, moi boas tardes ou noites a todas e a todos vos. Moitísimas grazas polo convite, moitísimas grazas pola vosa asistencia. Pola vosa asistencia, eu coido que o bo viño está aquí, o viño non sei se chamalo ilusión, pero si ese interés que se suscita pola idea que regule na mente de todas e todos nós e moita máis xente de que compre construir algo novo, que a historia marca períodos e que estamos ao final do ciclo histórico. Ese ciclo histórico non significa o remate da historia, precisamente que sexa final do ciclo histórico significa que a historia non remata, non se convirte nunha realidade estantía e inmóvil. Non tiña razón Fukuyama ni todos os imbéciles que dictan paranoias vertidas en letra impresa dentro do centro do imperio. Os think tanks obsoletos, ocos ou cheos de serrín. E entón o que é necesario construir algo. Porque a historia demostra que as construccións humanas, especialmente as construccións humanas como construccións sociais, teñen unha vida limitada, circunscrita ao período histórico para o que naceron e ao que se existan. E cando hai cambios cualitativos en elementos cardinais da estrutura da sociedade que modifican cardinalmente, por lo tanto, as condicións, as construccións que son superestructuras deixan de estar en correspondencia coa base real da sociedade, por lo tanto, compre ou redeseñalas ou construir outras novas. A esquerda normalmente é consciente disso e adiántase, cando é esquerda de verdade, a esas situacións.
A Revolución Bolchevique empezou a prepararse na Revolución dos 6, a fracasada. Non se empezou a preparar no ano 1917. E a Revolución Chinesa empezou, pois, 20 anos antes. E así sucesivamente, a Revolución Francesa empezou bastante antes, de 1789. Pero cando a esquerda só conserva de tal o seu nome, o rótulo, e algúns eslogans, ou o que eu chamo últimamente jaculatorias, como cando se rezaba o rosario nos tempos que vos afortunadamente non viviches, por aquí rosario en familia, rosario, misiones de rosario, todas aquelas bestiadas. Bueno, porque cando se convierte en jaculatorias, evidentemente a esquerda é incapaz de ver que estás incapaz de vivir o presente con historia. E iso que temos que facer os cidadáns que non temos orelleiras ou que non estamos obsesionados por cousas tan fútiles como conservar un posto nun parlamento, unha alcaldía, ou un curre deliberado nun sindicato ou un aparato de unha elección política. Ou que non estamos obsesionados coa persecución do inimigo interior cando non se ten coraxe para enfrontarse de verdade co inimigo auténtico está fora, que está mallando en todos nós. Eu non vou falar, vou ir pola talla, non vou falar de quen somos, vou falar do que estamos a fazer. A partir desto que acabo de dicir así moi improvisadamente, pero que coido que xa é suficientemente elocuente para entender o que ven a continuación. Ante esa situación, nós chegamos á conclusión de que si dentro do BNG non era posible facer isto mediante un proceso de regeneración interna, mediante un proceso de refundación, de recuperación do proxecto estratégico e das liñas cardinais da acción política que marcaría a fase actual do proceso de autodeterminación do povo galego e a fase actual do proceso de loita social para a emancipación social, a mutación e transformación profunda da sociedade, pois entón habría que facerlo fora, porque era perceptible que a segmentos da cidadanía máis conspicuamente identificados co proxecto originario do que foi o BNG en concreto, ou máis conspicuamente identificado cos proxectos iniciais da esquerda non necesariamente nacionalista, por suposto, pois esa cidadanía estaba dándolle as costas ás organizacións que dicían representar e vehiculizar ese proxecto, porque esa cidadanía chegaba á conclusión de que non o representaba. E de que había demasiado medo. Eu creo que sí, que houve bastante coraxe político por parte da xente que non quero debater con Vascos, porque entendo perfectamente o exercicio de humildade que fixo, non facía falta coraxe para eso, sí, facía falta coraxe moral, especialmente en xente que eu coñezo, que tiña responsabilidades ao mellor estar gobernando un concello onde todo era moi cómodo, porque se tiña maioría absoluta, e de repente que botarse a piscina e arriscarse a represalias, porque esta pseudo-esquerda, o aparato, toma represalias. É dicir, non acepta a separación sin malos tratos. Son como os machistas. Mallan a muller se se vai e logo persigna e se poden liquidala porque molesta moito, ainda que só sexa un ser vivo que coa súa propia presencia simplemente dá testemunha de que aquel é un marido. Entón sí que te falta coraxe política. Coraxe sobre todo moral. E fai falta coraxe moral tamén cando se trata de militantes que ao mellor pues, tamén están traballando en determinados postos que non están aí polo salario, pero que sí, que están traballando en serio, comprometidos a contribuir a variante un proxecto político na práctica e que saben perfectamente que ao dar en ese paso van ser castigados. O que estamos a facer, polo tanto, ante esa situación é decir, bueno, se hai toda esa xente que está desencantada, que está fora, se hai unha nova cultura política na sociedade, na cidadanía, porque a realidade, hai unha nova cultura política, o 15M representa unha nova cultura política. As redes de movimentos sociais antisistémicos e anticomunistas significan unha nova cultura política. Non é que non fagan política, é outra maneira de facer política.
Non se fai política apuntándose, afiliándose unha acción política, reuníndose en reunións de célula, e despois indo a reunións de non sei que, e chegando pouco a pouco a ser partícipe en postos de dirección. Faise política mediante aquilo que é o motor da política, que é o mover os motores na sociedade civil que dan lugar a dialéctica que dá como resultante despois unha hegemonía. Estou falando en términos de don Antonio Gramsci, que se proxecta na instancia política, na sociedade política, como dicía. Entón, esa cultura política non pode, esa xente, esa ciudadanía, non pode entender as claves coas que falan os políticos, incluso os políticos que non están contaminados, incluso os políticos que non falan para eles mesmos. Hai unha cuestión de código de linguaxe. Que código de linguaxe? Entón, esa ciudadanía, cando fala, por exemplo, pois Pachi Vázquez, ou cando fala Guillermo Vázquez, ou cando fala Frijol, ou cando fala, pois, Rubalcaba, ese caballero da triste figura que está entre ele os Porno Coelho parecen sacados en caricaturas do Carlos do Greco, tanto o Mariano Rajoy como o Rubalcaba parece que son del entierro del Conde do Orgazo. Naturalmente, además, da España dos Austrias decadente, porque era xa Felipe IV. Só faltaba que chegase Carlos II, el enfeitizado, que era o tonto da dramática. E ni siquiera era capaz de ter filho, que é unha cousa naturalmente bastante fácil. Sobre todo aqueles tempos que non había profilácticos ni anticonceptivos. Entón, pues naturalmente falan en chinés ou falan nunha linguaxe extraña, se cadra en grego antigo, pero que non o saben. E esa xente, entón, con esa xente contar primordialmente, para precisamente construir algo que teña sangue novo no sentido máis amplo da palabra, que teña neuronas novas, que teña un tecido celular capaz de vehiculizar o pensamento e criar pensamento distinto. E, por lo tanto, nós chegamos á conclusión de que o que teñamos que facer era procurar promover unha dinámica na sociedade civil na que a ciudadanía se forse organizando alrededor de uns eixos direccionais de unha idea de que era necesario un novo proxecto político e que ese novo proxecto político tiña que ser un proxecto común para a maioría social. E, por tanto, tiña que ser un proxecto político, ideolóxico e políticamente conforme coa realidade actual da sociedade, arraizado nos principios do pensamento da esquerda dende hai 200 anos, eso é distinto nas súas sucesivas etapas. Non podemos botar ao traste coa aportación de don Carlos Marx, ni coa aportación de Engels, ni coa aportación de Lenin tampouco. Pero Lenin hai que saber ler, non tomalo como un catón. Evidentemente ten nada que ver con o señor Josip Stalin, que además é un ex-seminarista que non se fiaba Lenin del para nada, nunca así. Pero todo eso, e o pensamento da esquerda social, o pensamento da esquerda revolucionaria que fixo os movimentos do campesiñado, que ainda Michel Lobby acaba de escribir un ensayo breve, pero moi lúcido, dicindo que na historia do planeta, sobre todo na historia do conxunto do mundo do século XX, as revolucións máis importantes fixéronse con base de cidadanía camponesa, campesiña, e non tanto con base de proletariado industrial. Olha, parece unha herexía, pero iso vote unha olhada, non? A todo o proceso, por exemplo, de emancipación dos países que eran colonias, a todos os procesos de emancipación que foi a Revolución Chinesa, como se dixe, ou as revolucións que se fixeron en outros puntos do planeta. Entón, crear, incentivar a formación de un proceso no que participe alrededor coa idea de chegar a un diseño dun proxecto ideolóxico político que teña esas características, pero sin prexulgar os contidos, simplemente centro de gravedade na esquerda e, por outra banda, a asunción de que estamos nun país que se chama Galiza, onde existe un pobo galego que existía antes de que se falase de España na historia, nos libros de historia, en nada en vinagre, e que constituye unha nación, e, por lo tanto, é un suxeto político, recoñézaselle non, e ten dereito a xercer como suxeto político. Punto. Esa é a cuestión. Na historia do nacionalismo grego se chamouse galeguismo, até despois da Guerra Civil e moitos anos despois. O Partido Galeguista, a xente que eu ainda coñecí por razón de edades,
que eran do Partido Galeguista Supervivientes, chamábanse galeguistas, pero naturalmente que eran nacionalistas, porque os documentos decían que Galicia era unha nación, etc. E de eso se trata. O que pasa é que se un quere decir non, é que eu todo que non sexa conforme co meu cartón non me vale, e entonces teño que decir que falar de galeguismo é o herético. Bueno, pues mire usted, Cristiliano era herexe e era o que realmente era o auténtico cristiano, porque era riano e os que non eran auténticos cristianos eran os que nacían da contrarrevolución de Constantino, que é famoso e el inox signo vinci da batalla que non sei máis. E mataron-no precisamente porque tiña razón. Estas son as cuestións que está sempre moi en conta. Entón, con eso, e con un diseño dun tipo de organización que ten que ser asamblearia, que ten que ser de base, que ten que ser horizontal, que ten que ser participativa, naturalmente de afiliación individual ten que ser de individuos e logo estruturada territorialmente e non estruturada por sectores ideolóxicos políticos como grupos políticos, estou de acordo. Esas son as nosas ideas que propuxemos e estamos traballando en incentivar a formación de grupos de base. Grupos de base onde haxa xente abertos, sentazas abertas, onde se empece a reflexionar sobre estas cosas e se vayan aportando ideas e que eso se poda ir encarreirando hasta configurar a nivel nacional, pois efectivamente unha alternativa tanto no plano dos contidos ideolóxicos, políticos e programáticos canto no deseño e por tanto no que son as regras de convivencia e de colaboración sempre sobre o principio da cooperación, por suposto, e non competición. Nos textos filosóficos das terras está dito desde hai moito tempo que o principio da cooperación é o principio do socialismo e o principio da competición é o principio motor da sociedade capitalista burguesa. Por tanto, cando a esquerda empeza a practicar a competición dentro dunha organización plural, evidentemente o que pasa é que está burguesando. Non é simple. A burguesa se na práctica, non se dá de conta, pero sí. E funciona como lobbies. E para rematar, sobre estas bases nós pensamos, estamos traballando en dos niveis. Primeiro promocionando isto, pero sin intentar protagonizarlo. Nin siquiera até agora fixemos nin repartimos un documento onde nosas ideas, as nosas aportacións esteñan ainda. Podemos facer, porque no proceso tamén hai que aportar, igual que aporta calquera, individualmente ou colectivamente, se forma de un grupo, por exemplo, cos socialistas que teñen, ou máis Galiza, ou o que sexa, pois nós tamén é lógico que teñemos unha aportación, pero facela como aportación, non como un prato precociñado primeiro. Estamos impulsando eso, pero todos da banda somos conscientes de que hai un universo onde por arriba existen grupos políticos organizados. E existen movimentos sociais e grupos sociais que están organizados tamén. Entón ten que haber tamén unha interlocución. Precisamente unha interlocución para intercambiar ideas, para ir clarificando se a nivel de grupos se está con un nivel de coincidencia do 100%, do 80%, do 60%, do que sexa, porque do que se trata no proceso de buscar os denominadores comuns que permitan encarreirar unha alternativa para a maioría inmensa social do país, que é diversa, non un saco de area, nin é magma de lava. Está estruturada. Hai condicións de clase, hai clases sociais, hai grupos de clase, hai sentimentos de clase. E hai ideoloxías distintas, son visións distintas do mundo e dos procesos según a condición que se vive. Neso son marxistas, naturalmente. E cando me falan dun pensamento, dun método de interpretación da realidade social que seja mellor, igual, como aqueles anuncios de publicidade dos detergentes me cambio, pero no momento non me ofrecen. E esta é a nosa posición e o que estamos intentando facer e o sentido que ten para nós participar, por exemplo, de hoxe, que, quero decir o remate, naturalmente que é unha excelente iniciativa e oportuna. Este tipo de iniciativas só poden ser inoportunas para aqueles que non están por labor de que haxa nada, de que se mova nada fora daquilo que xa está existindo, que se está esclerosando, pero que quere manter o monopolio, o oligopolio da vida social, igual que outros manteñen o oligopolio das finanzas do universo, e así acaban con nós, uns dunha maneira e outros da outra. Como dixemos antes, nos tiñamos preparadas algunhas cuestións, pero consideramos que pode ser moito máis interesante abrir o debate a todo o mundo
e que o público participe e faga preguntas aos nosos convidados. Así que, quen queira comezar? Varias cousas. En primeiro lugar, como se mencionou a Liga, eu vexo unha obriga de dicir algo. Dende o momento en que o dixeches, pois quedou como un pouco un desplante. Eu quero dicir que houve un acordo, logo houve un desacordo. Bueno, pero de todas maneiras, dicir que alén do tema político, que neste feito concreto nos desuniu, sí que hai que deixar claro que a nivel estudantil pois é unha organización plural que entronca perfectamente con moitas das cousas das que se falaron aquí, e hoxe levamos todo o día 3 persoas de diferente adscripción política, uns que están dentro do BNG, outros que están fora, preparando unha movilización que hai mañá, paros en todas as facultades ás 11:30, unha movilización ás 11:30, e que isto é anécdota. Dito isto, entroncando tamén con isto, precisamente o primeiro así desencontro máis forte que pudemos ter na Liga foi a conta dunha actividade na que participan forzas ou plataformas políticas, espazos alleos xa o BNG, e o choque produciuse entre xente que fica e xente que queda. E a miña pregunta é como se vai xestionar, ou como credes, ou que vieiros que credes que vai seguir a relación co BNG, porque corremos o risco, eu estive nunha asamblea local exemplarizante do BNG en Teo, a que veu o portavoz nacional, que dixo que non se debía mirar para atrás, pero precisamente a súa presenza debía querer dicir que estaba mirando para atrás. Como se pode... Como se vai xestionar iso, se non imos caer ali? É unha pena que non estea BNG, porque probablemente nos daría a súa posición, se non imos caer en cainismos, este tipo de cuestións. E outra cuestión, socialmente todo isto é bastante complicado de explicar, eu creo que todas as persoas que o intentamos, claro, non o entendemos, pero a xente do común, o mellor, que non está tan conectada, ou que só ten acceso a medios de comunicación de masas, como llo explicamos? É dicir, non é nada sinxelo de explicar. As figuras, falas de Anteo, pois mira, Martiño, pois hai que axudar a Martiño, tal, Beiras, tal, o bloque, tal, a xente non entende. Como se pode explicar a xente así, menos conectada? Se non temos o apoio dos medios, pero bueno, iso non me va, quero dicir. En primeiro lugar, eu penso que as organizacións sociais, precisamente, cando son organizacións sociais, e sobre todo cando son organizacións sociais sectoriais, por exemplo, unha organización da mocedade, ou máis especificamente, unha organización da mocedade estudante, defínese por ser tal organización, e por ter uns criterios, e uns valores e uns principios que defende como colectivo, non por a ascripción política específica de cada un dos seus membros. Si dentro dunha actividade propia da organización se proxeta por alguna parte cuestións que son de incompatibilidade por ascripción política ou por obediencia e disciplina política máis grave, entón realmente non se está actuando con arreglo ás pautas do que é ser membro dunha organización social. Así de simple. Debate sobre a autonomía sindical, por exemplo, que eu fui copartícipe ao longo de decenios, porque hoxe non me vedes sendo un señorito de la Rosaleda, según decía, pequeno burgués, de gente esmerada na educación pequeno burguesa, pois un fundador do SOG, Sindicato Obrero Galego, nos 70 tantos. E ainda sigo afiliado a CIG, ainda estou jubilado. E fun dos participantes iniciais dos que tomamos a iniciativa de intentar que se houvese un reencontro entre INTG e a CSICG despois da ruptura. Algún día contar esas cousas, pero agora non. Para qué? O que quero dicir con eso é que ese debate de autonomía sindical é fundamental, pero o debate da autonomía das organizacións sociais, máis aínda, é a dinámica das organizacións sociais a que ten que inyectar enerxía ás organizacións políticas.
E se non se entende eso, non se está entendendo nada, entón non vos preocupen, pasade. E do vosso e chollade. É o que se pasa. E respecto a relacións co BNG, non vou falar máis de relacións co BNG. Eu estou fora. E entón, por tanto, dedicarémonos ao que hai que facer, o que hai que traballar e o que hai que construir. Como reacción ao BNG, traeme absolutamente sin cuidado. Absolutamente sin cuidado. Porque non podo estar preocupado por como se vai comportar respecto de nós o BNG despois de que comprobei que non querían dentro asumir absolutamente nada, ni siquiera falar e dialogar sobre o que nos proponían. Por lo tanto, se negan a existencia das doenzas, naturalmente consideran que ti, que te vas, pois en realidade es un individuo que es un desleal. Bueno, entón non hai máis nada que facer. Logo, según as características personais dos individuos, hombres e mulleres distintas, do BNG, hai xente moi normal, moi afable, sexa da U, sexa do carallo, sexa. E hai xente absolutamente bestia que, bueno, pues xa, así que llevas a hacer nada máis. Non me preocupa nada. Eso ocurre en todas as familias, desentenderme de eso. Pero, en cambio, como se fai o que a vos, o que non ti enunciabas como preocupación primordial? Pois precisamente eu volvo reiterado, faise mediante a práctica da ósmose, é dicir, a práctica de crearse un foco. Estáse de acordo en crear un grupo de traballo aquí? Estáse de acordo en que a axenda de traballo sexan estes temas? Estáse de acordo en que hai que ir discutindo estas cosas? E ao mesmo tempo, estáse de acordo en que os cidadáns hai que explicarles o que estamos a facer, pero sobre que base? Pois un grupo de traballo, unha xuntanza, unha asamblea aberta en Compostela ten que introducir non só falar do diseño, ten que introducir que carallo pasa con este animal que se empolirou aí no Palacio de Rajoy, non é? Que dis que é alcalde de Santiago, que en realidad é unha mala bestia, non? Chámase Conderroga. Bueno, que pasa con as políticas? E naturalmente que sirvan para ir concretando. Cando un lle di, ou aos cidadãos podes decirlle, ti estás de acordo con que, por exemplo, hai que loitar pola reversión ao dominio público das concesións feitas ao sector privado en materia de infraestructura, recursos, bens e servicios estratégicos que poidan ser interpretados como de interese público común? Estás de acordo en eso? Ou seña, ti estás de acordo que cando ves a Santiago simplemente de Bertaminá tens que pagar portando como na Edade Media porque tens que deixar o coche nun aparcamento e comenche os untos, sacanche os untos porque ao cabo de 3 horas pagache 6 euros e que por lo tanto ele está facendo negocio unha necesidade túa e que eso tiña que ser un servicio público, por lo tanto ten que cobrar dominio público. Estás de acordo? Vanche decir 95% que sí, os únicos donos dos aparcamentos dos cosas por el estilo e xa está con estas cosas coa sociedade. Ti estás de acordo en que a maneira de actuar da xente que está allá vai ser un talante distinto da maneira en que actúan os cadros políticos do non sei que, de arriba, de baixo, do medio ou do final? Pois a práctica vai poñer un manifesto que son diferentes. E a práctica? Non me rode máis. Bueno, pois eu solo engadir un par de cousas. A primeira, pois efectivamente, incluso a mí particularmente se me ten tildado como enemigo da CIGA, basicamente por decir que non hai unha relación, ou non existía unha relación co BNG de reciprocidade, había unha relación de predominio, no caso da CIGA. Por que trae esta colación? Bueno, porque efectivamente unha das cousas que deixou de acontecer nos últimos anos é que houbera movimentos organizados no ámbito do nacionalismo que foran plenamente soberanos, que tomaran as súas decisións. Eso desapareceu. Lamentaría creer, que nos últimos tempos, entre a xente máis moza, isto se pode reproducir. Pero sí quero tamén dicir que o importante é que o acto esteña desenvolvido, porque hai decisións que se adoptan e terminan tendo un efecto reactivo, e quen toma as decisións contrarias á vocación da xente, pois termina creando esos efectos reactivos, non? Tamén, no tocante á relación co BNG, creo que é certo que algo que motiva a vosa atención, a atención dos medios de comunicación, é que nós fomos parte do BNG. Dixo Xosé Manuel en algunha ocasión, en algún outro medio de comunicación, e é que o BNG deixou de ser BNG.
e iso é certo, por lo tanto, eu non teño esa preocupación ou esa inquedanza. O tocante a aplicación do keynismo, bueno, eles poden facer o que queiran e nos faremos o que nos pareza ben. Nese sentido, efectivamente, hai concelleiros e concelleiras que están sendo escarniados, que están sendo castigados a tal punto de que reciben a carta de sustitude de devolución da acta antes de que teñan efectivizado a súa baixa, por exemplo, non? Estas cosas pasan, están pasando. Ben, pois feito iso, como acta individual, pois farán o que entendan correctamente, non? E como explicamos a cidadanía todo isto que está pasando? É certo, todos que estamos aquí, todas as que estáis aquí, temos un certo constructo político, coñecemos máis ou menos o que pasa, pero o común da cidadanía probablemente non. E xa un común da cidadanía que probablemente coincida con nosas formas de pensar e de sentir o país, e, sin embargo, non entender todo iso. Pois o primeiro que temos que facer é resolver este escenario simplificando, mesmo que se fai falta, a maior brevidade posible, utilizar moita pedagogía, é dicir, como lle explicamos, con palabras, a poder ser, non? E gráficamente. E unha vez que teñamos feito eso, é tan importante, ou máis, explicarlle que pasou, é máis importante explicarlle que é o que queremos facer. E eu insisto na idea de interlocución, porque, mirad, se vos comprendedes o que está a pasar no nacionalismo en xeral, e a maioría de parte da cidadanía non o comprende, non o entende, é porque tamén existe un problema de formación e de comunicación. De formación e de comunicación. E como esa xente ten unha desafección pasiva pola política, a maioría de parte desa afección que existe cara a política é pasiva, é xente que lle dá igual, total, para que vou escutar ese tío se total non va a tener ni caso, non? Pois ben, o que temos que facer é establecer fórmulas que activen aos que non lles gusta ou din que non son políticos. Eu por aquí teño algún alumno ou alumna, eu primeiro día de clase preguntolles a xente cantos daqui decides que sodes apolíticos. E hai xente que levanta a mano. Cando ser cidadán significa ser político, non? Falaba antes Manolo do republicanismo. Ser republicano non é simplemente querer cambiar a xefatura do Estado, un modo de xefatura do Estado determinado. É ser un cidadán consciente e responsable, non? Participar na cuestión pública. Pois ben, ofertamos ya a xente a posibilidade de que as súas consideracións, a súa opinión ten cabida a hora de resolver problemas. E problemas apegados á cidadanía. A liberación nacional faise arranxando sumidoros e puntos de luz. Tamén se fai liberación nacional así. E é así como a xente pode comezar a percibir a nación viva. Pois fagamos política para a xente. Xa sei que é unha frase moi recurrente e que hai xente que non lle gusta que utilice esa expresión, pero é como se fai a política, resolvendo problemas. E é así como se pode ir esquecendo todo isto. Canto antes nos podemos poñer a facer política, pois é como se pode ir esquecendo todo este magma que está convulsionando o nacionalismo e se pode empezar a atraer a xente, sobre todo, insisto, a que a xente desafecta pasivamente por a política. Simplemente, eu dixen ao principio que non iba a falar do BNG. Eu fai moitos anos que xa non estou no BNG, ainda que vote, pero non estou organizativamente, e como eu hai moitísima xente. En calquera caso, a mí me interesa resaltar que o dixen antes, que o noso adversario político é a dereita, non é o BNG. Nós non queremos competir co BNG. Non creo que ese sea o noso objetivo. Nós temos que construir un proxecto novo e dirixirnos ao conxunto da sociedade, falarlle á sociedade, salir do ensimismamento. Eu creo que se seguimos mirándonos para nós mesmos ensimismados, fracasamos completamente. Eu creo que hai que dirixirse á sociedade, ofertarlle un proxecto novo que ilusione, que dé esperanza, que recupere para a política con mayúscula a tanta xente que foi abandonando a política nos últimos 20 anos, e iso parte da base fundamental de dirixirnos á maioría social e dirixirnos con unha oferta concreta. Entón, canto antes resolvamos precisamente esa oferta e a presentemos abertamente e empecemos a facer política real e non a mirarnos para nós mesmos, eu creo que teremos moito avanzado. É dicir, que eu creo que temos unha urxencia, sin obsesións, pero unha urxencia de construir ou de ofertar un proxecto novo, diferente,
e claro, e que eso lo temos que transmitir á sociedade. E probablemente temos que entender que para derrotar a dereita somos moi poucos, necesitamos moitos máis vimbios, necesitamos a todos, incluído o BNG, e necesitamos a moitas máis forzas políticas, e temos que contar con elas, sexa a través dunha alianza, sexa a través dun acordo posterior, pero o objetivo fundamental é desaloxar a dereita do poder, e eu creo que iso é o que nos temos que marcar, e canto resolvamos ese ensimismamento que é normal despois dun proceso como que se está a vivir, pois moitísimo mellor, e a sociedade non o vai agradecer. Por lo tanto, eu creo que deberíamos traballar por facilitar acordos, facilitar o entendemento, ofertar un proxecto novo e presentalo abertamente á sociedade para que a xente poda involucrarse e participar na construcción dese proxecto. Non se escolta. Para alto, por favor. Tiña dos preguntas, nada máis. A primeira é que, ainda que entendo, parece o máis correcto plantexar a construción política do fronte do partido do que vaiades facer. A mí preocupa-me moito, personalmente, o proxecto de país que tedes preparado. Cal é a esperanza que tedes vos, o que queredes facer, se todo vai ben, que se consigue facer o que queredes. E o segundo é, aquí falouse de código, falouse de abrirse á xente e de plantexar unha mensaxe, non se salir do ensimismamento. Como se vai facer? Porque o mensaxe que mandades aquí, eu entendo que os que estamos aquí entendémoslo, podemos entendelo, podemos estar de acordo, pero hai sectores da población, hai clases sociais, como dixo o señor Beiras, tamén hai estruturacións que non creo que coincidan, ou que simplemente por unha reacción casi violenta ou que a ideoloxía de esquerda non van a aceptar o que se está dicindo aquí, e son moi importantes e deben estar integrados. Eu penso que como ides integrar dentro do vosso proxecto unha forza de base que sexa por facer unha comparación como cando Otero Pedrallo e Castelao subían dúas burras e iban polas aldeas pedindo voto e apoio ao Partido Nacionalista Galego. Son esas dos preguntas que me gustaría que me contestaran. Pues esta vez vou intentar ser o primeiro, más rápido. E basicamente porque me interesa moitísimo esa pregunta que ti acabas de facer, e máis antes Xosé Manuel moi sabiamente utilizou o marco, o escenario desta Facultade de Filoloxía. Eu, aínda que non son filólogo, recordo que cando estaba no bachalato me explicaban o que eran os rexistros, me falaban do que era o rexistro público, non? O rexistro oculto, vos sabedes do mellor camín, supónse que cando un interlocutor é consciente de que a quen lle quere dirixir a mensaxe e fai unha linguaxe que se entendile polo seu receptor. Creo que é así, máis ou menos, non? Ben. Sin embargo, durante os últimos tempos no nacionalismo se entendeu que o rexistro oculto é o que está aquí, non? O pobo pode ter distintos rexistros, pero o noso está aquí, amiguinho, e daqui non nos baixamos. Pois non. O que temos que ir é a lanzar unha mensaxe, unha linguaxe que todo o mundo poda sentirse identificado. Ti falabas de posto de país, e iso é o que nos ten que preocupar. É certo que temos aí a premura temporal que marcan unhas eleccións, pero tamén é certo que van sendo horas de que cando se faga unha formulación política se faga co ánimo de pensar na construcción nacional, en facer país, esa expresión que para moitos está denostada, non? E como facemos país? Bueno, primeiramente, que esa forza política xa unha forza política nacional. A significación que ten ser unha forza política nacional. E cando alguén pense quen vai defender os dereitos e os intereses do noso país, sexa esta. E con unha linguaxe que non sexa de vanguarda. Non, para transformar a realidade social, hai que estar con ela. Hai que vivila, hai que mamala. Non basta con decir, eu teño unha elucubración de como quero a patria liberada. Ti non podes falar en termos de camadas populares e non estar coa cidadanía, non estar coa xente. Podes decir, eu quero coñecer cal é a realidade do noso país e tes que vivila a mí. Non podes coller e afastarte dela e facer unha elucubración para como vai ser a República Galega do ano 2050. Si queres chegar aí, si tes unha vontade realmente de un discurso emancipador, si ti queres unha República Galega, o primeiro que tens que facer é coñecer como superar o marco estatutario agora, porque os nosos conveciños e conveciñas ni siquiera saben cales son as competencias, ni siquiera saben en que lle atinxe realmente o Estatuto de Autonomía, por exemplo.
O que hai que facer é lanzar unha linguaxe, e vou dicir así, deglutible polo conxunto da ciudadanía, porque ten un discurso moi elaborado e porque non o ten. E sobre todo tamén abrexer ao conxunto do país. Falamos de clases sociais, correcto? Efectivamente, podemos segmentar a sociedade en distintos estratos, eso é verdade. Pero, a día de hoxe, quen está nunha situación económica ou nunha situación que non sexa defendible por un partido nacional galego? Acaso un autónomo que traballa en réxime de autoexplotación, que parte o lombo a mellor 12 horas ao día, ou un tipo do naval? Pregunto, un tipo que está a mellor en Bazán, por exemplo, quen está en peores condicións? Quen merece ser defendido? Pois os dous. Os dous. Pero fixaremos que traballamos con clichés, con esquemas mentais, que fan que inmediatamente entendamos que uns son defendibles e outros non. A quen hai que defender é a todo o mundo. Mirade, vou utilizar unha expresión que moitos poden entender como un lugar común. A mellor política social que se pode facer é a xeración de emprego, verdade? É a mellor política social que se pode facer. E isto pode decir unha persoa de dereitas e unha persoa de esquerdas. A cuestión é como materializas iso e como o traduces ao conxunto da xente. Eso é o discurso que tens que construir. Sobre todo, efectivamente, ti deches unha clave moi importante na tua pregunta, que é: temos unha contingencia electoral, pero hai que ter un proxecto de país, e un proxecto de país ten que ser elaborado con un discurso que todo Dios entenda, que todo Dios entenda. É a única forma de facelo. Coñecemos forzas políticas que son máis que un partido e menos que un Estado, que defenden a sectores importantes do seu empresariado e tamén teñen un sindicato propio en países que nos consideramos irmáns na propia Península Ibérica. Ben, en eses termos exactamente, pois é o que se pode traducir tamén para aquí. Se buscamos algunha referencia, eu son máis amigo de que as referencias se costuran aquí na propia. Pois eu tampouco penso que para conectar coa xente do común haxa que baixar o nivel da linguaxe en canto aos contidos da linguaxe. Da mesma maneira que non acepto, nunca aceptei, que para que un programa de televisión teña difusión haxa que facer telelixo. Ou hai que facer a chorrada esa que leva 30 anos funcionando na TVG, que é do Gallos. Claro. De acordo? Entón, esa é a cuestión. Perdona, e acabo. Entón, o que pasa é que moitas veces sintoniza, sabes por qué? Polo universo do sensible. O universo do sensible. A linguaxe non sirve só para transmitir razonamentos, raciocinios. A linguaxe sirve tamén para transmitir todo o mundo do sensible. En este país conectas moito mellor coa xente se introduces o mundo do sensible que se te limitas a facer razonamentos. Esa é a miña experiencia militar. E, desde logo, por aí non creo que haxa problema. Eu refería concretamente non a unha baixada de discurso, sino ao que xa existida a cultura de clase. Por exemplo, o agro galego. Como se presenta este tipo de política sin baixar o discurso a un agro galego que sigue sendo, na súa maioría, por lo menos culturalmente, católico, propietario de minifundios? Como se consigue expresalo dunha maneira boa, sin baixar o discurso, non digo iso. Como explicaban... Non estou menospreciando a xente. Como mira, tres referencias históricas no mundo galego. Como explicaban Basilio Álvarez e a xente da Acción Galega nos primeiros tercios deste século, como explicábamos que lograron que no primeiro decenio do século XX en Galicia se creasen tantos sindicatos agrarios como en Navarra, que era o que era pioneiro, e que ademais había tantos, a mitad deles eran laicos e só a outra mitad estaban patrocinados polos curas pardos. Ou, como se explicaba, pois Cruz de Gallástigo Unamuno, director da Misión Biolóxica, acompañando a Castelao nos anos 30 polo mundo labrego adiante, ou don Juan Roz Codina, que foi mestre de veterinarios en Lugo, e que foi unha figura absolutamente admirada por todos os campesinos hasta que morreu. Eu ainda coñeci moi velliño nos 60 moi pouco. E como se fixo para que o estatuto fose votado por 90 e tantos % nun país en que o 85% da población activa era labrega.
85%. Había un 7% de población activa no sector secundario, industria, non sei que, e logo un 12% en saúde. Máis do 80% da población labrega, e entendían. Pois así, naturalmente. E aí, ademais, hai instrumentos. Ti crees que... Eu a miña experiencia que, por exemplo, nos anos 80, onde non había xente do BNG, había xente do sindicato labrego, que eran comisión labrega. De acordo? Bueno, o sindicato labrego existe, o sindicato labrego está por labor deste proxecto. Está implicado como sindicato, como un grupo, a participar, etc. Aí é unha rede extraordinaria de xente que pode facer esa pedagogía. Pero sí, estou de acordo contigo que hai que adaptarse ao léxico. Son católicos? De que maneira? Como na Terra de Campos? Non. Non. Outra cousa é que haxa un poder aínda caciquil do tramado das jerarquías eclesiásticas. Entón, iso hai que resolver de alguma maneira, non? Teñen minifundios, sí. É como, en cambio, empezaron a prosperar as iniciativas para as cooperativas de explotación comunitaria deseñadas naqueles opúsculos de Abril Pousantero e a xente de tal que se empezaron a publicar, e que a xente entendía, e que foron reventadas pois polos caciques. Non. Os labregos entenden moito mellor que nós, o que lles pasa. E teñen capacidade de resolverlo sempre que os liberes de quen me pongo por sé que lles malla, non? En riba, saxo mesmo. Non vexo problema tamén. Eu creo que vou permitir o atrevimento de poñer algún exemplo práctico, non? Por exemplo, no sector lácteo. Vos sabedes o esforzo enorme que tiveron que facer nosos gandeiros para poder manter vivas as súas explotacións. Mesmo algúns tiveron que hipotecarse para poder facer financiamento das cotas, non? Agora mesmo están financiando aínda a cota, porque no momento que se introduciu a cota láctea quedaban dúas solucións. Unha, eliminar a explotación gandeira ou ir a máis. O gal que ibas endevedando. E cada vez ibas acumulando máis cota láctea a tal punto de que seguías nunha línea de crédito aberta permanentemente. Agora a Unión Europea está lanzando a posibilidade de erradicación das cotas, non? Ben, dime se non crees que se pode ligar a defensa do sector lácteo con un problema tan palpable como ese e a soberanía nacional, por exemplo. Podes ligar, crees que se poda ligar ou non? E aí non pode haber un discurso material, exemplarizando. Pois creo que é así como hai que lanzar un discurso cara á ciudadanía. Un problema que se toca no peto e no corazón e con un discurso que é materialmente resoluble. Isto pasa porque non temos capacidade de decisión. Se nós tiveramos capacidade de decisión, o problema sería resolto de outra maneira e non estarías empufado como estás, por exemplo. Eu quería retomar algo que estaba na primeira pregunta do rapaz aquel, do fondo, e que a mí me parece interesante de matizar. É dicir, estamos nun momento especialmente apasionante. Eu vexo así como un desafío. O decía Xosé Manuel ao principio, é dicir, non estamos nun cambio de época. E entramos ademais nun contexto de forte movilización social. A folga xeral do próximo día 29 é un inicio, non é unha estación términe, é o comezo de un proceso que vai a confluir e vai a continuar no futuro. Por lo tanto, a idea de construir un proxecto como o que aquí estamos falando, temos que entenderlo no marco dese proceso de contestación social, que a folga xeral, e tamén coa confrontación cos recortes do estado de benestar, que son máis que evidentes, e tamén cos recortes do estado democrático. A idea de someter a democracia aos intereses dos mercados, non? Por lo tanto, vivimos un momento especialmente importante, e construir un proxecto novo ten moito que ver e é moito máis favorable nun contexto mobilizador destas características. Por lo tanto, por eso eu decía,
na miña intervención inicial, que este proceso ten dúas pistas. Unha pista é a mobilización social e os movimentos sociais, e aí están todos os movimentos sociais, os tradicionais e os novos e os novísimos, que van a continuar ca súa protesta. En maio xa están anunciadas novas protestas do movimento 15M. Por lo tanto, nós teremos que ter un papel de apoio e de interconexión moi directa con todos esos movimentos. Por lo tanto, o traballo nos movimentos sociais a mí me parece extraordinariamente importante para construir un proxecto novo. E iso facelo paralelamente ao diálogo político, o diálogo entre as forzas e as organizacións, colectivos, persoas interesadas en construir un proxecto novo. Por lo tanto, eu creo que estamos en un contexto moi favorable. Sinceramente, o vexo máis favorable que en outras épocas. Alguna pregunta máis? Sí, bueno, eu teño unha pregunta de carácter un pouco rosa, por chamarle así de alguna maneira. Por informacións que circulan así por las redes estos días ou algo así por o estilo, fálase de que, bueno, un personaxe bastante conocido como é Rafa Cuíña pode presentar mañá, sei que en Lugo, creo, algo que se conoce como Acción Galega, ou algo por o estilo. Que postura se adaptaría dentro deste novo proxecto común a unha forza galeguista de dereitas? Podría chegar a haber algún tipo de acercamento ou desbotaríase de aí? Eu doy paso a palabra, pero bueno. A ver, esa noticia non a teño, e logo habería que ver si a presencia de Rafa Cuíña nunha forza política implica que esa forza política sexa de dereitas, que tampouco sei, non? De todos modos, mira, eu insisto nunha idea que pretendo lanzar e que creo que aquí tamén se evocou, non? Aquí hai que falar e escoitar a todo Dios. Eso para empezar, porque o feito de que nós podamos acuñarlle a alguén a etiqueta de dereitas pode ser un prexuízo e pode estar errado, porque non o sei. É certo que este señor, se non me equivoco, a día de hoxe militante do Partido Popular, ata onde eu sei. Entón, vamos, vexo un pouco complexo e complicado que me demostre que non é de dereitas, non? Senón non estaría no Partido Popular. Pero con todo, eu creo que se existe unha forza política que este construindo agora, eu non a excluiría de partida porque non creo que se debe excluir a ninguna. Outra cousa que me convence. Eu quero dicir unha cousa ese respecto, porque eu coñezo a Rafa. Eu creo que o que lle pasa a Rafa é que é de izquierdas, pero non o sabe. Quero dicir que el pode coller perfectamente. A parte que ten demostrado o seu galeguismo, eu creo que convencido máis ou menos, tanto en artigos como na práctica habitual, nas manifestacións en favor do galego. Vamos, ele está implicado nesto, non sei o que vai facer mañá, non, pero ele pode coller, aparte que é unha persona, simplemente, e aparte sería favorable, o sea, toda a vida se estuvo, se alguén dun partido de base estatal como é el, e sendo fillo de quen é, iso é moi importante se estamos falando de construir unha nova ferramenta que queira trascender o que había e incorporar a outras clases e a outros tipos de sensibilidades. Deberíase ver como un logro, é unha conquista que xente ou do PSOE ou do PP entre no proceso, neste proceso. Vamos a ver, a pregunta entraña un risco na resposta. Cal é o risco? Moi simple. Que resulte que, ainda que digamos o contrario, nós temos o botoncito que pon vermello ou verde na porta. E non temos. E se un grupo que se organiza agora, un grupo de persoas, que hipotéticamente por a súa extracción e non sei que, pois se supón que o grupo de dereitas ten encaixe ou non, depende de que os cidadáns que construen o proxecto consideran que ten encaixe ou non. Esa dialéctica de debate, de introducción, a que poñen a manifesto que teñen encaixe ou non. Se me dice a priori, eu, o Rafa Cuíña en concreto, teño falado con ele. Teño falado con ele de política. Teño falado con ele incluso deste proxecto, a nivel privado. Eso non significa nada máis. Agora,
Eu teño esta deformación miña que me leva sempre a intentar facer un pouco de deseños un pouco, non sei se didácticos ou de perdón. Eu levo moitísimos anos dicindo, bueno, deixei de dicirlo, pero hai moito tempo que eu dixen que para entender o espectro sociopolítico deste país e logo a súa plasmación no que o repertorio de organizacións políticas hai que ter dous sistemas de eixos de coordenadas. Nun sistema de eixos de coordenadas tens que poñer o convencional en calquer sociedade, esquerda e dereita, en todas as situadas, de acordo? Pero outro eixo de coordenadas é a cuestión identitaria, tens que poñer identitario, ou seja, nacionalista ou galeguista, españolista ou non sei que, de acordo? Bueno, cando ti colles e superpós como transparentes os grupos que puxeches e a xente que puxeches en cada un deles os superpós os dous, levaste moitas sorpresas, porque que ocorre? Que ao mellor isto pois unha forma de expresión política que no social é de centro-dereita, pero ao mellor resulta que en cambio na cuestión nacional é nacionalista. Entón, aí hai que xogar con as dúas cousas, e en cambio unha forza política que é de esquerdas, pero é terroríficamente jacobina, está chismendrellando o país igual que a outra, e polo tanto, pois, non me vale para nada. Bueno, entón, esas son as cuestións que eu creo que resultan na realidade. Pero se queremos un amplo espectro, eu dixen antes, eu nunca me apuntarei a facer política para defender como clase o empresariado galego. Para empezar, como non existe. Existe un empresariado en Galicia e existen algúns empresarios galegos, pero o empresariado galego como tal, objetivamente, non existe, porque non funciona como tal. Bueno, pero en cambio sí, que si queremos decir que hai que ir a maioría social, etc., hai unha serie de cousas pode ocurrir co señor Rafa Cuña como outras personas, saliu o nome este aquí, pues resulta que asume unha liña que, por exemplo, que che diga, eu non estou disposto a aplicar a contrarreforma laboral se hai un conflito con algún traballador da miña empresa, porque me parece unha animalada, e por lo tanto non vou aplicar. E eu considero que para que a empresa funcione eficientemente, para que esa non sei que, a forza de traballo ten que estar con unhas condicións laborais, razonables, non sei que, por exemplo, como estaba nun esquema socialdemócrata. Bueno, entón que pasa? Non cabe nunha persona así ou xente así, un empresariado que pensa así, non cabe nun amplabano? Non, claro que cabe, porque se non cabe, entón é mellor dicir, non, vamos a un partido de esquerda, un partido de clase, etcétera, etcétera, e logo vosotros que se autoorganicen. Esta é a cuestión para mí, pero é a propia dinámica e aos participantes no proceso que teñen que decir quen encaixa dentro e quen non. Non o podemos decir ningún de nós, eu non son capaz de decirlo, nin a nivel personal, nin como encontro en Madrid. Non teño esa tarxetiña para poñer no chollo e darle a luz para verse ou para encarnarlo. Non só un comentario respecto do que se afirma, porque eu, as informacións que eu teño é que a Acción Galega é diferente e as persoas que impulsan a Acción Galega non son, ubico aí a outras persoas que saliron do BNG e que non son Rafa Cuíña, probablemente Rafa Cuíña o mellor ten outra idea, non o sei. Pero eu a idea que teño da Acción Galega son outras persoas e outro proxecto, que eu creo que cabería perfectamente no proxecto de que estamos falando, sin ninguna dúbida. Pero creo que nun proxecto de base ampla, eu tamén son partidario de non excluir absolutamente a ninguén. É dicir, a ninguén que coincida cun proxecto destas características, que quera involucrarse nun proxecto destas características. A priori, eu non excluiría nin siquiera o PNG e grupos que poden estar en proceso de constitución en este momento. Se estamos falando dun proxecto de base ampla dirixíndonos ao 99% da sociedade para construir un proxecto novo, pois eu creo que non deberíamos ser excluintes, non? Vou dar unha pregunta para a mellor deixar un discurso. A primeira que resolve este último tema é unha cuestión de procedimento. Si é verdade que isto nace desde a base en debates
por todas as localidades, de todas as procedencias, pero a través de persoas que se achegan a unha xuntanza e proponen, e dai salen cousas, e dai sale, en definitiva, un proxecto que dá resolto o problema de se fuleito ben do PNG ou se entrou no PP ou se queda resolto automáticamente. E vale a pena. Alguén o dixo que non está neste proceso, que quedou no outro lado. Vale a pena incluso loitar pola democracia. Justifica un partido a loita pola democracia. Si sei consciente deso e a cuestión de procedimento a temos clara, eu creo que sí, os tres ponentes a teñen clara, hai moito proxecto aquí. Hai moita capacidade de facer o partido democrático. E un partido democrático salido da base sin cortapisas é unha revolución en este momento. A segunda pregunta era unha cuestión de expectativa íntima para todos. En este proceso, lógicamente, desaparecen as siglas todas as que señan paralelas, proxectos paralelos ou proxectos parecidos ou intencións ou grupos de promoción desaparecen, porque todos vimos unha experiencia, o levo de fan fora do BNG, temos en a zona de Ferrol unha loita amplísima, que é un marco que debía resaltarse aquí, que hai miles e miles de persoas que foron do BNG e de outros sitios e están fora aí, esperando por eso. A pregunta é esta, se nesta expectativa se trata de desfacer, non de repetir venganzas e componendas que son un desastre. As componendas levaron ao BNG a onde acabou. Eu son optimista neste aspecto, pero me interesa, e iso é unha pregunta, non é verdade que definir hoxe a dereita son de esquerdas, incluso, se me apuras, partidario das barricadas casi. Pero non é verdade que é moi difícil ser de dereitas hoxe. Se pode justificar o trasvase continuo de capital, das rentas do capital, do traballo para o capital, a desigualdade plena. Se pode aceptar como un proxecto político a enorme concentración de capital en máis de moi poquinhas persoas. Se pode aceptar que o capital financiero domine todo ao capital industrial e aos procesos económicos en todos os países. É de dereitas quen defenda isto. Pero a ver quen ten cara a defender isto nunha asamblea. E con eso sobra, se excluye, listo. E se alguén monta un partido defendendo isto, pues está excluído. Este proceso ten que resultar en unha expectativa moi amplia que per se excluye todo e excluye tamén esas loitas que temos co léxico e coas definicións e etiquetas que son un absurdo do pasado, non? Pero claro, a esquerda existe e a esquerda per se ten que ser amplia, senón que a esquerda para que? Para poñer as metralletas encima, a mandarnos a todos. E por último, unha reflexión sobre os empresarios. No BNG non había ningún empresario, ningún. Algún do sector servicios e conectado con mercados da opinión política ou dos servicios para a actuación política ou institucional e pouco máis. Donde está o señor da excavadora? No sector da madeira hai un promedio de plantilla de 5 traballadores en todo o estado. Un patrón de 5 traballadores cabe neste partido, sí ou non? É unha pregunta, porque no BNG non cabía. Sempre digo que sempre dá gusto escoitar a un obreiro da Astano, aínda que sea xubilado, e sobre todo se é Carlos Neira, porque ten a lucidez propia da xente que se forxou en aquela comarca e en aquelas loitas. Eu comparto plenamente o que di Carlos, como non podía ser de outra maneira. Grazas. Non quería decir algo, se pode ser, un segundo. Quería decir unha cousa a eso respecto do que usted mencionou, porque hai dúas cousas que me interesan. A última pregunta é que ademais que entendemos por ser un empresario, porque o exemplo que vostede pon sería
para os economistas, unha micropeme, non chega nin a 25 traballadores. É un tipo que ten 5 persoas asalariadas e que parten ao longo os 5 xuros. El como xa xa mellor non tanto, pero os 6 parten ao longo igualmente, non? E iso merece ser tamén acollido por unha forza política que se pode declarar de esquerda, non? Hai unha cousa que vostede destaca e que creo que debería merecer a nosa reflexión. Vostede di que é difícil é ser de dereitas, e é certo. A xente que ideolóxicamente converxe cos postulados da dereita debe ser ínfima, mesmo no noso país. Pero a cuestión é que máis do 50% da cidadanía deste país se define nas postrimerías da dereita. Aí hai un problema. Non sei se é de léxico, pero hai un problema. E hai que traballar sobre esos términos. Logo ti colles a persoa e preguntas que opinas do aborto, que opinas sobre a eutanasia, que opinas sobre as rendas do capital, que opinas sobre a reforma laboral, e termina dicindo, no, eu opino como a ti. Entón ti descargas. Sí, e por que votas ao Partido Popular? Hai estereotipos, quizás, hai esquemas, hai léxicos, hai marcos comunicativos que fan que a xente se identifique con eso. Iso que vostede apunta, pois debe ser tamén un terreo para o noso traballo. E, efectivamente, desde a óptica pedagóxica. Pero eu creo que é importante sinalar isto. Non vayamos creendo que o terreo está feito e que podemos captar voto de calquer lado, por exemplo, non? Ou captar apoios para falar comer de calquer lado. Hai que construir tamén linguaxe, e linguaxe que faga que a xente se aproxime. Sí. Eu quixera facer un comentario que non sei se ao longo do meu comentario me pode surdir algunha pregunta, pero máis que nada é un comentario afondando neste abanico que se ten que abrir desta esperanza que xurde, que eu creo que é extraordinaria. Eu veño do Valmiñor e militei 34 anos no Partido Socialista Obreiro Español. Que decir obreiro e decir español me jode un pouco. Entrei con 14 anos nas Xuntudes Socialistas, me parece que Bascuas me pode estar identificando como unha mensaxe privada do Facebook de fai poucos días que intercambiamos un comentario. Antes, alguén por aquí fixo, me parece que ti, antes fixeche un comentario de decir, bueno, non sei, falando de Rafa Cubiña, de alguén do PSOE ou alguén do PP, bueno, eu ainda considero que hai diferenzas, ainda que a dirección do Partido Socialista sexa o que é, e dentro do Partido Socialista de Galicia sexa unha banda de vendidos, a base, o voto, todavía hai xente humilde, xente boa, xente de esquerdas, que cando escoita certas historias se lle pon a prender a vida. Non todos somos, ainda que agora se dice PSOE, PP, a mesma merda é, pero os que tuvemos levando o estandarte éramos ben diferentes. Outra cousa é que ao final o tema acabara como acabou. Eu sou un pequeno empresario, teño 13 empregados, non me considero un empresario porque eu, dendo luns ás 8 da mañán ao venres ás 8 da noite, considerome a primeira e a última prostituta da miña propia empresa. Non me considero empresario, considero un tío que estou atrapado e que estou jodido polos bancos día e noite. Si sou empresario, entón sou empresario. Entonces, o tema é que sentín toda a miña vida un amor pola terra forte. É a primeira vez, despois do 14 de xaneiro, que me vou do Partido Socialista, que estou nun acto fora do PSOE, xa fai uns anos, o mellor non estaba votando o PSOE. Estuve vivindo dunha esperanza que nunca tuvo moito sentido, ao lado de Miguel Barros, traballei arreo dentro do Partido Socialista, pensando de que aquel 18, aquel 20, aquel 22, aquel 25% que se conseguía de vez en cando nun congreso, nos podía levar a algún lado, ainda que só fora chegar a unha situación do Partido Socialista Catalán ou do Partido Socialista Vasco, que ao menos reconocera a identidade desta terra, traballar por a galeguidade e facer algo co Partido Socialista de Galicia, lamentablemente nunca fixo. Eu teño, non sei como me atrevo a falar aquí, porque os meus coñecimentos de política son moi humildes. A miña mochila política é ben fácil de explicar, máis ou menos síntome moi identificado con Ramón Piñeiro. Considérome socialista, galeguista e federalista.
Alguén recentemente a veces me dice, coño, entón ti vas a militar para esa nova etiqueta que se faga. Digo, bueno, se hai portas para todos, eu vou entrar aí porque non estou acostumbrado a facer militancia social. O meu é facer unha militancia un pouco máis activa e sentirme, debe ser ese defecto que xa teño, que xa traio dende os 14 anos, non? Ese pensamento de Ramón Piñeiro é o que sempre me identifiquei moito con el, aínda que injustamente penso que o espectro do nacionalismo galego o considerou un traidor. Penso que Ramón Piñeiro non foi un traidor. A min, eu non me considero un posibilista, pero a veces, na miña esencia, pero a veces penso que hai que ser exercer un pouco o posibilismo, porque as cousas a veces son moito máis complicadas do que un pensa que van a ser. En este senso, a veces hai xente que me dice, coño, e ti consideras a Galicia unha nación? Digo, e a min iso que carallo me importa ahora? Claro que quero considerar Galicia unha nación e chegar hasta facer unha conquista e atrapar os povos que teño ao lado e meternos dentro. Pero iso a min ahora non me interesa. Para que quero ir a comer a un restaurante se non teño na miña casa unha barra de pan? O sea, decir, vou comer ao restaurante e a miña muller e meus fillos morren de fame. Non. Nestes momentos o país está nunha situación fodida, o sentimento de defensa da terra vive ás espaldas da inmensa maioría dos galegos. Non, eses do bloque son os do non, eses do bloque son os da independencia. Aquí o que se monte hai que montalo de xeito que poidamos entrar todos, pero sin que nadie venme ahora o tema de Rafa Cuiña que estábamos falando antes. A Rafa Cuiña, home, eu penso que todo o mundo ten que progresar e todo o mundo ten que evolucionar. Eu tamén evolucionei porque fai 5 anos que me tiña que haber ido ao Partido Socialista con Miguel Barros, non me fun, estúpidamente me quedei enredado porque había un compañeiro de toda a vida liderando a alcaldía de Nigrán e perdín ainda 5 anos máis. Bueno, pero eu dei o paso, síntome feliz da verdade do paso. A veces eu digo a miña muller na casa e digo, nunca carallo pensei sentir tanta felicidade fora desta historia. Entonces Rafa Cuiña ten dereito a progresar tamén. Entonces, bueno, Rafa Cuiña a min eliminoume como amigo do Facebook antes de ayer. Lamentablemente, penso que, home, non é cando verá todos os días cun fumero detrás del, non? Pero é certo que xunto con un primo que hoxe me acompaña, que milita no BNG de Gondomar, pois nós decimos, a ver, rapaz, a nós parenos xenial o que contas, pero como carallo militas no PP, como se pode, tal. E así, un día así, outro non, cansámolo, e ao final quitou, pero eu mandei unha mensaxe interna e dixenlle, oye, recapacita un pouco, non son mala persoa, non te insultei, non te faltei o respeto, pero, joder, sei un pouquinho máis demócrata, carallo, de que ti cando vas dicindo, antes de ayer, o último comentario que pillei dele, eu non me considero de dereitas. Eu ainda non había cenado, xa me marchou a pedir. Entonces, claro, todo isto, a donde quero chegar? Bueno, pois que un pouco que vos estades aí manexando, en principio, con toda a boa fe do mundo, os palitroques do novo proxecto, que a cousa sexa ampla, que ninguén dos que asumemos aí a cabeza por de onde vimos ou tal, sexamos uns astronautas ou sexamos aí unha xente que ese proxecto fai falta para a terra, porque neste momento o máis forte, o máis necesario é facer galeguidade, porque o país está moi famento disso. Eu quería facer, se podo. É que levo uns días no Facebook, bueno, que ando bastante tolo tamén, con varias reflexións, non? Unha ten que ver co tema das etiquetas, porque eu evidentemente penso que partimos da base de que estamos nun cambio de ciclo bastante grande,
e que as etiquetas non teñen moito sentido. O que quero decir é que deberíades de propoñernos unha folla de ruta, non? Creo eu. Fainos falta un tema das etiquetas, sobre outro tema era o da organización, que tipo de organización queremos, e outra é se vos credes que, bueno, hubo aquí un comentario sobre a linguaxe, de que se a xente non se entendía, se non se entendía, como nos achegamos a xente. Non é a hora de ir cambiando o chip e que se esa xente a que nos explique o que necesita. Non é un tema, non temos que ser como xente política, meros transmisores dos intereses da xente que representamos. Non nos temos que facer entender nós. Debe ser a xente que se teña que facer entender ante nós e que nós defendamos os seus intereses. Eu penso que é unha reflexión que hai que facer importante, non? Porque en alguna intervención volvemos a caer neses esquemas vellos de que vamos a explicar os labregos, además os labregos, o gran problema do agro en Galicia é que non hai agro, non? Non hai agro, o sea, somos un país sin xente, non? A zona de Ourense, a zona de Lugo son ermos, casi, non hai xente, estamos sin agro. Bueno, pero quería facervos esa pregunta. O meu interese sobre este debate era, sobre todo, ter, por lo menos, un boceto de folla de ruta, non? Como nos vamos a xuntar todos xuntos, ou vamos a facer unha asamblea? Que vamos a facer, non? Bueno, eu dixen ao principio, nós o que estamos suscitando é que se formen grupos de traballo que se autorrealicen como asambleas. Ahora teño aquí un encontro que estou pendiente dunha chamada que a miña compañera non podo dicir que non. Un toda razón. Queres contestar ti? Claro, estou intrigado. Si queres vou facer un discurso de continuidade. Gustamos a casa de Flor de Orange, non? Era Orange, vale. Ok. Con sonido. No, isto é o que chamamos o barrio minuto, o bar número 6 de Chopin. Chopin era nas partes, non te creas que dixese unha animalada. Isto, se dixese Bach, entón diría, ese macho vais a escola de música municipal. Pero si planes iso sempre non. Non, vamos a ver isto. É que non xa non sei de que estamos falando. La folla de ruta. Non, vamos a ver. Eu insistí en que lo que se trata é de promover eso. Porque eu comprendo perfectamente a sensación de é como navegar na neve, non? Aquí metense, a veces pasamos moitas veces, nas rías, fora das rías. De repente ven a neve e dices, sigue onde está isto, onde está aquilo, non? Cando a xente diz o que estamos dicindo nós, xuntadevos, abrir tal un proceso e empezar a debater con estes criterios, nada máis, é como se marcas, mira, o leste está aquí, pon ben a buxola e non te despistes porque senón das nos penetros, non? É moi pouco. E entra a sensación de que non sabes, pero nós podemos aportar, agora falo por encontro mañana, imos aportar, non foi de ruta, imos aportar borradores de ideas que temos sobre este asunto por contribución tal, pero queremos aportar precisamente como unha contribución a un proceso pero que sexa creativo, porque senón fatalmente acabamos construindo algo a priori. Un dos exercicios que implica este proceso é o exercicio de que os cidadáns volvamos ser cidadáns activos e non pasivos. E perdemos o hábito. E hai un resortes moi importantes. Eu a xente sempre lle decía, mira, se ti non queres, non tens por que estar no Venega. Agora, nalgúna asociación de veciños, da que sexa, ou nalgúna cousa onde haxa, unha asociación cultural, ti tens que implicarte en algo, nunha actividade cívica. E esa é a escola da democracia. E esa é a escola das formacións políticas que nacen de abaixo. Agora, todo isto pode resultar utópico, entón tamén queredes unha axudiña, aí vos vai. Aí vos vai.
pero non vou soltar hoxe, porque sería incongruente o que dixen antes. Teño, pero non vou soltar, deixo os teño. Isto dice. E sobre todo creo que esa é a pedagogía de aprendermos a que hai que contribuir, a non ter medo a decir algo, non ter medo de decir un disparate, porque sempre son disparates, que son cosas dispares, diferentes das que digo os demais. Eu non creo que esa máis que non hai follas de ruta. Además, por favor, o de follas de ruta inventaron as grandes axencias mediáticas do universo, cando foi a Primeira Guerra do Golfo, ou coñas por estilo, ou despois a Irak. Follas de ruta significa é algo da linguaxe de estrategia bélica do ultraliberalismo belicista. Un guión, unha guía, algo así. Sí, ou un plano, non? Para facer algo, non? Pero esas reunións que son solo abertas en Santiago de Compostela xa está por en marcha e por parte das outras organizacións estáse convocando un pouco boca a boca porque non nos poñen anuncios nos periódicos para non pagarlle ingresos a prensa non merece de acordo? Bueno, non me quedo moi tranquilo vamos a ver pois terás folla de ruta vamos a ver, eu, en todo caso, como respondendo o que dices, non? Como espazo ecogaleguista, sí que podo decir que nos expresamos a vontade, por unha parte, en participar dese proceso aberto de base, que temos moito interés en participar, e tamén temos interés en participar no diálogo político, é dicir, entre as forzas ou correntes ou pensamentos que podan estar interesados nun proxecto deste tipo. Nos, como organización, vamos ter unha conferencia programática, unha conferencia política o 14 de abril, ben escollido, ademais, o día. Pero iso non ten nada que ver, é un proceso propio, interno. O que sí temos é vontade de colaborar, de aportar, de axudar e de escoitar moito. Así que esa foi a ruta do encontro, tamén a porta do encontro está aberta, podes afiliar. Non, é o que me quero decir, se hai contactos entre as organizacións para reunirse con ánimo de construir algo, pero con unha certa solidez, non? Xa dixo, hai contactos, ainda non hai negociacións, de momento. Pero polas bases, pero as negociacións non para construir por arriba. Sí, polas bases. Para intercambiar. A pregunta de si entre nós temos falado... Esto recordo eso que cando empezabas a dar clase e decías como plan didáctico, e hai que funcionar así, participativo, non sei que... Non se funciona. Decías, bueno, alguén ten alguna pregunta? Sí, cando vai ser o primeiro parcial? A pregunta de se temos falado entre nós, desde Máis Galiza, por menos non temos falado con ninguén e farémoslo a partir do día 31, como dixen, que estábamos na fase de reorganización. A cuestión de se hai xente de Máis Galiza participando nas actividades que está promovendo o Encontro de Mandiño nestas reunións abertas, sí, está participando, porque nosa militancia é unha militancia libre e evidentemente hai moita xente con muitísima ilusión e que quere ver que o que se está manexando nesas asambleas, quere participar e aporta, e pode facelo en boa línea, non? Nas etiquetas comparto o que ti dixeches, non vou abundar máis desto, pero hai unha cousa que si me chama a atención. Estamos aquí falando de cambiar a cultura política, mesmo da escoita activa, o que algúns en tempos utilizaron como etiqueta de o contrato ca cidadanía, e vemos, e comprendo en boa lógica, que esteades esperando resposta.